Teatro e danza destacarán na xenda de finais deste mes de marzo na capital o abeiro do convenio lugo cultural entre Deputación, Concello e Universidade de Santiago. E é sempre un placer colaborar ca USC Para crear actividades culturais en Lugo, eu creo que é unha mostra de como as administracións poden traballar conxuntamente para eh echer a cidade de Lugo eh de cultura. A compañía da USC Lugo abre o benres día 27 o 26 festival de teatro universitario coa obra O burrei, cun pase para os institutos e outro aberto ao público o sábado no auditorio Gustavo Freire. 26 montaxes, 26 festivales, creo que falamos dunha cifra pois pues, bastante importante e bastante eh significativa eh de que desde a universidade apostamos pola pola cultura. Tamén o venres, día internacional do teatro, terá lugar a lectura dun manifesto ás 20 horas no fondo da Praza Maior. Medea de Teatro El Mayal León, Imperator de María Castaña de Ourense e a Compañía da USC Santiago completan a programación. O alumnado de Escolas de Arte Dramático poderá presentar mini proxectos ao festival nunha nova edición de Mosaico. Será unha honra recibir os seus proxectos eh, e e darlles ese marco que sería o vestíbulo enorme, o vestíbulo do do Gustavo Freire, eh para que ensinen os seus traballos ás 6 da tarde eh o domingo 29 ás 6 da tarde. Catro compañías xurdidas no seo do espazo da USC e unha independente presentarán producións propias na 18ª edición do encontro universitario de danza. Os alumnos de danza eh, eh, participan nela eh, e ao final o resultado é sempre unha produción. Esa produción aproveitamos nos encontros eh, nos festivais que facemos para presentarla ao público. Será os días 27 e 28 no patio central do bello cárcere con entrada de balde ata completar a foro. A programación completa podés consultar en Dolugo Cultural.